Onde están os libros? Desapareceron? Por que sorrí? Desapareceron todos os libros da biblioteca e este tan feliz. Claro, así non teñen que traballar. Desculpe, e todos os libros das estanterías? Roubáronos. Roubaron todos os libros da biblioteca e vostede tan contento? É incrible. Pero, muller, non te poñas así. Ei, que era unha broma. Teño que atopar os libros. Disculpa, estás ben? Ti ves que está ben? Non estou ben. A ti tampouco deberías estalo. Perdoa? Desapareceron todos os libros da biblioteca e ti non fas nada. Desapareceron, pero témolos ben localizados. Xa, claro. E onde están? Mira, todo.